porque vamos a empezar a sesión da tarde e, bueno, esta sesión da tarde é máis variada que a da mañán. Na mañán intentábamos falar máis do porqué e do para qué. Ahora, pola tarde, falaremos tamén de porqués e de para qués, pero desde outra óptica. Nesta primeira sesión que me toca de coordinar a mí, vai a empezar Ramón Cid falando de como era o ensino da química en Santiago a finales do século XIX, xusto no momento en que Mendeleev vai a publicar a súa táboa periódica. El nos vai a contar como era a nosa universidade, que facía Antonio Casares, unha personalidade extraordinaria, daquele un gran especialista, porque fixo a súa tese doctoral sobre Casares, e como se realizaba o ensino da química en ese momento. Non había táboa periódica. Todavía faltaban 10 anos para que Mendeleev publicara a súa táboa. Pero Casares estaba na onda do que pasaba en Europa e, por tanto, Ramón nos vai a contar que é o que sucede en esa época. E despois continuaremos falando de outros intervenientes. Tá. Ben, boas tardes a todas e todos. Como acaba de decir Manolo Bermejo, eu vou tentar facer unha especie de percorrido polo século XIX e antes de chegar á trascendencia que puido ter a clasificación dos elementos químicos e, por tanto, a táboa periódica dos elementos no ensino da química en Galicia, antes diso, bueno, chegar un pouco a Mendeleev, que precedentes hai, pero moi rapidamente. Moitas desas cousas son bastante coñecidas, así que non fai falta deterse moito nesa cuestión. O da clasificación dos elementos está na propia esencia do ser humano, clasificar, ordenar, organizar. Esta podería ser, de alguna maneira, a primeira táboa periódica da historia. Cando os gregos, pois, imaginaban que todo estaba formado por 4 cousas, pero realmente os elementos químicos, no sentido que os coñecemos, nacen coa figura de Robert Boyle. El escribe este libro que é o traducido galego sería o químico escéptico, este libro, donde el quita por primeira vez, bueno, por primeira vez, ou das primeiras veces, o prefixo árabe al da palabra alchemistry. A partir de aí, ese prefixo de alchemistry, de alchemy ou de alquimia vai desaparecendo porque el pretende, aunque el pensaba que a transmutación dos elementos químicos era posible, non obstante, deuse conta de que había que deixar o esoterismo do pasado e avanzar cara as ideas máis positivistas da ciencia. Boyle establece a primeira definición moderna de elemento químico como aquela sustancia que non pode ser descomposta noutras máis simples e o carácter de elemento químico adquire xa a súa primeira verdadeira esencia no campo da química con matrimonio Lavoisier, con Antoine Laurent de Lavoisier e coa súa muller, Marianne Pauls. Cos dous, hai que decirlo así, tiveron que cortarlle a cabeza a Lavoisier para que Marianne Pauls puidese ela finalmente tamén dedicarse de forma protagonista a química. No seu tratado elemental de química e tamén con a axuda de outros químicos da época, como Fourcroy, como Vuitton, como outra xente francesa de finales do século XVIII, ponlle nome aos elementos químicos e no seu tratado aparece por primeira vez pois
aparece por primeira vez unha clasificación dos elementos químicos desa época, uns 32 ou 33, entre eles está a luz e entre eles está o calórico. Para eles son sustancias elementais que acompañan os átomos ou que son emitidas polos átomos, no caso da luz, e no caso do calórico, pois que rebozan os átomos e que se comparten, cando un átomo con máis calórico se pon en contacto con outro con menos calórico, se produce un trasvase de calórico dun lugar a outro. Estas son ideas que aínda perdurarían. Aínda así, a contribución a elementos como oxígeno, como nitróxeno, aquí en España hubo controversias, en francés se di azote, e azote significa sen vida, porque en presencia solo de nitróxeno, pois a vida desaparecía, morrían os insectos, os animais que poideran nunha campá que só metían nitróxeno, pois non podían sobrevivir, e dai ven a palabra francesa, e así aparece na tabla periódica en Francia. Non se di nitrogène, se di azote. Aquí hubo unha controversia en como chamarlle eso, porque azote tiña outra connotación, e parecía que o nitróxeno era un azote porque mataba as cousas. Non, a culpa non é do azote, non é do nitróxeno. Así que, ao final, pues, púxose azoe, pero finalmente quedou nitróxeno. E así como lle chamamos. Pero ainda se sigue, nas tablas periódicas francesas sigue aparecendo así. O hidróxeno, fósforo, mercurio, zinc e sofre son elementos que adquiren a esencia de tales a partir do Tratado Elementar de Química de Lavoisier. Isto é a finales do século XVIII, empezamos no século XIX, e no século XIX xa aparecen, entre outros, pois, Mendeleev e Meyer, que son, digamos, os creadores da primeira táboa ou das dúas primeiras táboas periódicas dos elementos. Pero hai toda unha serie de precursores necesarios para que Mendeleev chegue a súa clasificación periódica. Por exemplo, Tenag, falo de persoas que tiveron bastante influencia nos libros que despois na Facultade de Química, bueno, a Facultade de Química non existía, sino na Facultade de Filosofía, na sección de Ciencias, existía en Santiago e que é o que se vai a ensinar aos estudantes naquela época. Aquí xa empeza a clasificación, xa empezamos a ver en este libro en francés de Louis-Jacques Tenag, pois clasificacións de elementos tal como hoxe. Aí tedes iodo, bromo, cloro e flúor. O flúor, por certo, tardaría hasta finales do século non se podería illar como elemento químico, pero por pura conexión cos outros halóxenos se sabía que tiña que existir ese elemento. Foi un elemento sempre admitido como tal, pero que tardou bastante en ser illado por Moissan. Por certo, este Moissan deronlle o premio Nobel por iso, en 1906, e ao pobre Mendeleev nunca lle deron o premio Nobel. Probablemente, el morre en 1907, así que a última oportunidade que tivo de recibir o premio Nobel foi en 1906 e foi o descubridor do flúor quen o levou. Por que non lle deron o premio Nobel? Pois iso dá para outra charla. Si vamos a Dumas, este Jean-Baptiste Dumas foi un dos químicos a quen Casares, do que falaba Manolo Bermejo, que é quen institucionaliza a química como ciencia en Santiago de Compostela, é un dos químicos aos que sigue Casares, e por eso traio aquí, aunque non... se ve aquí xa como empeza a falar de familias, e xa son familias que nos recordan os grupos, as columnas que aparecen agora na táboa periódica. Compre decir que esta xente clasificaba, pero o que lle faltaba era albiscar o asunto da periodicidade. É dicir, da periodicidade e da
relación que había entre os elementos. Sabían que había grupos que se comportaban igual, pero non sabían por qué. E non sabían se faltaba algún ou non faltaba. Por eso Mendeleev foi importante, porque vendo todo isto, un se pregunta onde está a importancia, cando xa moitos outros xa organizaban os elementos químicos, desde moito antes. Mendeleev sabe disto porque Mendeleev está de postdoc, falando ahora na terminoloxía do século XX ou XXI, está de postdoc, era ruso, era de San Petersburgo, e ven a Francia e a Alemania a coñecer a química que se está facendo, e de feito un dos seus maestros foi un francés chamado Renaud, e eu teño leído por algún sitio, pero hai demasiado tempo para poderlo referenciar, que quen lle pon a R a P por U igual a NRT é Mendeleev e ese francés Renaud. Eu sempre me preguntei por que R? Por que R nesa fórmula? E eu sei que li nun sitio, pero non me acordo moito. Así que, ditos a isto con todas as reservas, porque ao mellor quen escribiu eso, pois tampouco estaba moi documentado. Pero non volvín a ler en ningún outro sitio ninguén que fixese outra proposta ao respecto. Así que, como esta é unha ecuación que en química coñecemos ben, e os que damos clase en secundaria, pois a usamos como potro de tortura nas terras infancias dos 15, 16 anos, pois eu lles conto isto, como se fora verdad, absoluta verdad. E entonces, pois, digo, non, Mendeleev, Por que les preguntan? É curioso. R, por que R? Que é esa R? Que lles dá moito medo, 0,082 atmósfera litro mol Kelvin, eso é un dos expresións que a un rapaz a unha rapaza de 14, 15 anos realmente impón. Bien, si pasamos a Ampère, Ampère xa fai unha clasificación. Hai que recordar que Ampère, xunto con Avogadro, teñen unha gran importancia no que despois sería o concepto de mol, máis adiante, e el tamén fai a súa clasificación, e incluso con nomes, que creo que aquí non se ve moi ben, sí, nomes que eu creo que sería moi interesante leválo a un aula de secundaria, porque son moi simpáticos. Gasolitos, leucocitos e croicolitos. Que significa que estos, os que están aí, poden ser gases, ou se poden convertir facilmente en gases. Os segundos dan lugar a sales brancas, por eso de leuco, sales brancas, e os outros sales coloreadas, os croicolitos. Entón, el fai unha clasificación que en algunhas cousas ten boa relación coas familias e os grupos actuais, pero el presenta isto. Este outro francés, Desprez, fai hasta 14 familias en donde podemos recoñecer tamén algúns dos grupos por exemplo, se collemos vemos prácticamente a primeira fila, moitos deles é a primeira fila dos elementos de transición, e aparecen dous que son os elementos de transición interna, o cerio e o uranio, un nos lantánidos e outro nos actínidos. Isto a mediados, mirade que morre en 1863, o sea que isto pertence á primeira metade do século XIX. E este outro francés, este era de origen francés-alemán, pois fai algo parecido. Solo que en lugar de poñer familia 1, familia 2, así, hasta familia que sexa, pois pon nomes que se relacionan ou coas propiedades ou con algún dos elementos químicos correspondentes. Hai máis. Algúns que son os que aparecen habitualmente nos libros de textos, as tríadas de Dobereiner, a hélice telúrica de Champ-Courtois, as octavas de Newlands. Newlands, por asunto musical, pensaba que os elementos tamén se comportaban hasta o octavo e o seguinte iba de baixo, era unha octava máis alta, como tema da música. E cando se ven todos os elementos que hai na época de Newlands e se ve como os dispón, se parece bastante a unha táboa periódica convencional. E, sin embargo, se reíronse moito del non sei se se falou pola mañán do tema este da música, ven despois.
Non sei se se vai tocar esta cuestión, así que prefiro deixalo porque seguro que van facer moito mellor. Bueno, todo este personal e máis xente dedicouse a clasificar, casi se pode, como as facultades de química ou os centros de química vivían bastante separadas, obviamente por cuestións que non fai falta afondar, pois cada un facía a súa química propia. E, de feito, era tan propia que, por exemplo, o ácido acético tiña 19 fórmulas distintas. Dependía do sitio. E, o sea, buscar unha formulación exacta de un lugar a outro, eso era dificilísimo, complicadísimo. Por iso que cada un tiña o seu sistema e os seus seguidores. Quero traer aquí o caso de Mateo Orfila por falar de alguén relacionado coa España do século XIX, século XVIII, século XIX. Mateo Orfila, que nace, depende, os baleares din que é dalí, os franceses din que é francés, e Mahón, sí, é Mahón. Exactamente, efectivamente. Eso. Sí. Non o nego. Entón, é o máis cercano que temos a alguén de aquí, aunque solo sexa, e cando digo de aquí, digo no ámbito do que é políticamente o Estado, que podería ter relación con tal. E aí vedes que algunha das familias que propón son tamén, casan moi ben co que temos hoxe este está nun libro del, e casan bastante ben con esa cuestión. Este Mateo Orfila tamén tivo moita influencia porque ele era un experto en toxicoloxía e tivo tamén bastante influencia de quen vou falar despois, que é Antonio Casares, que é quen, como dicen ao principio, como dixo Manolo Bermejo, nos trae a química á Universidade de Santiago. Non só el, pero ele é unha figura trascendental. E se entramos na lei periódica, temos que falar dos dous, que primeiro, que quizá por eso teñen, e por eso, bueno, podemos falar de Mendeleev con unha especial relevancia, porque son, tanto el como Julius Meyer, que este alemán, Mendeleev ruso, propoñen a súa clasificación, pero xa pensando que hai unha periodicidade, aí hai unha conexión latente entre os elementos que non son capaces de saber cal é, incluso se Mendeleev soubese ao final cal era a razón, pois levaría un serio disgusto, e xa direi despois por qué. E en 1860, isto que decía antes, de que en cada facultad, en Francia, pero dependendo da zona de Francia, en Gran Bretaña, en Alemania, en Italia, que se facía unha química especial e desconectada cos outros, en boa parte, son, sobre todo un químico alemán, que Culé, que nos sona a todos porque é o que descifra por primeira vez o anel do benceno, é o primeiro que lle dá fórmula ao benceno, queren celebrar o primeiro Congreso Internacional da Química. E en esta cidade de Karlsruhe, en Alemania, en 1860. Aí se xuntan químicos de toda Europa e un español. Torres de Luna. Sí, quen dixo que sí? Torres de Luna. Bien. Daquela non había ningún postdoc español por aí pululando. É dicir, a química española estaba tentando poñerse a nivel europeo a finales do século XVIII, principios do século XIX. De feito, hai tres elementos químicos que son descubertos, digamos, por españois, aunque dous son en América, e aí hai discusións de si eran mexicano e si era español ou si era tal ou cual, pero sí que hai os hermanos Elúyar estos que son da Rioja e que descubren o wolframio.
E o descubren, eles estiveron traballando fora. Había postdoc españoles a finales do 18, principios do 19, fora. E aquí había algúns químicos de fora, nomeadamente pois Proust, que crea a Escola de Química en Segovia e que dá lugar a que haxa químicos españoles relativamente competentes ou competentes en relación á media europea. De feito, sobre todo no que eran os colexios de farmacia, que eran os verdadeiros lugares de ambiente químico onde se facía unha química práctica e onde se traballaba con os manuales e demais, hai unha boa presencia dos libros, sobre todo franceses, porque eran os máis fáciles de entender, pero ven a chegada de Fernando VII e desde 1808 prácticamente hasta 1832-33 que morre, pois, en fin, xa sabedes pola historia que pasa co país, que pasa cos afrancesados. Moitos dos químicos, moitos dos científicos eran seguidores da ciencia francesa, así que son perseguidos, teñen que exiliarse, e a ciencia española pois, pegou un baixón do que prácticamente, pois, non sei se se pode decir que hoxe se está recuperando todavía. Probablemente a nivel estadístico os números dean a razón a iso. Por culpa disso. E non é que despois de que morrera este señor, pois a persoa que o sustitúe coa súa filla Isabel, as cousas foran moito mellor. Se empezan as guerras entre ela e o seu tío, son as guerras carlistas, e estamos outra vez coa mesma historia, así que dificilmente podía haber españoles estudiando no estranxeiro, e só hai un que vai ao Congreso de Karlsruhe, e para o que foi, case mellor que non fose. Porque non fixo nada especial, nin a súa presenza derivou en algún tipo de... Era o típico catedrático universitario, estos son en palabras de Pío Baroja, un señor engolado, que cando falaba en clase, pensade que aquela xente iba a clase vestida como se fora unha boda e no laboratorio estaba igual. E este señor, pois, non tivo ninguna contribución, é dicir, o Congreso de Karlsruhe pasou absolutamente desapercibido en España. E hai que pensar que nese congreso é onde un italiano chamado Stanislao Cannizzaro presenta o traballo de Avogadro e aí a química cambia totalmente, porque xa o concepto de Avogadro de que existen as moléculas e que é o sérmolo do concepto de mol posterior vai ser fundamental. De feito, este Mayer di que chega a súa casa, empeza a pensar sobre todo o que escoitou nese congreso e era como se unhas cortinas caeran diante de él e empezar a ver, por fin, tantas cousas que él non era capaz de entender, ahora todos entendían, a partir desas ideas. Se iso tivese ocorrido aquí, pois, bueno, estaríamos falando da química de outra maneira. A ver que me vou enrollar moito. Meyer presenta en este traballo a súa táboa periódica e fixádevos que xa aparecen ocos. Ui, onde vas? Xa aparecen ocos aquí e aquí. Deixa lugares onde non parece case elementos, pero en algún lugar xa el pronostica que ten que haber elementos. Por tanto, Meyer tamén pronostica que va a haber ocos. En ese libro que vedes aí, en realidad o publican en 1870, pero isto xa o tiña escrito en 1869. Por tanto, hoxe poderíamos estar celebrando exactamente igual os 150 anos da mesma cuestión. El ordena os elementos por masa. E Mendeleev fai o mesmo. Mendeleev fai outro ordenamento, pero tamén os ordena por masa. E aquí hai en algúns sitios interrogantes que teñen que ver con que el dubida das masas, en algún lugar hai un interrogante por aí, aquí, por exemplo, vedes? E aquí xa claramente pon cal debe ser a masa dos elementos. En eso foi máis atrevido que Meyer, no sentido de que el era capaz de decir, de intuir que propiedades deberían ter os elementos que faltaban, non só o que faltaban, sino que cales tiñan que ter. Non me podo resistir, e que me teña escoitado falar desto, pois sinto que sexa repetitivo, non me podo resistir a decir que el, cando decía que elemento estaba debaixo, ou, por exemplo, despois, el cando colocaba o aluminio, e este, por exemplo, que estaba aquí, decía eca aluminio.
que significa como debaixo, despois do aluminio, ECA. E decía, teño que cortar, non? Pois non vos lo conto. Bien, despois, no turno de preguntas, se alguén o quere preguntar, o respondo. Aí tedes a Mendeleev máis ou menos nesa edad. Estamos afeitos a ver un Mendeleev diferente. Esta é unha foto de Mendeleev aproximadamente nesa época. E ahora entrando xa en Galicia, pois hai que falar de Antonio Casares. Para él, estes son os seus referentes. Aí está Lavoisier e aí está Dumas. Tamén está Berzelius, que é quen lle pon as letras aos símbolos químicos. Dalton non quería letras, pareceulle unha vulgaridade poñerlle letras foi Berzelius quen empezou a poñerlle as letras que hoxe coñecemos dos elementos químicos. E el escribe Casares, Antonio Casares entra na Universidade de Santiago prácticamente en 1840 e morre en 1888. Durante 48 anos, ele é a química. Ele é a química na Universidade de Santiago, así que hai que referirse a él para entender como a clasificación dos elementos e a súa posible periodicidade aparece. Estos son os elementos químicos durante a vida de Casares. No seu tratado aparecen non só os elementos que hoxe coñecemos e que finalmente se demostraron que existían, sino incluso algúns que durante esos anos do século XIX foron propostos e foron desaparecendo porque non eran elementos, eran mesturas de outros elementos. Entonces, pues aquí en este libro pues aparece el pelopio, el niobio y el ilmenio, son elementos que irían desaparecendo. El nos seus libros aparecen tabuas de elementos químicos, esta aparece no Manual de Casares, o último que publica, a última edición de 1880, e aparecen nos grupos os elementos químicos máis ou menos coa disposición que temos hoxe na táboa periódica. E algunha cuestión, porque xa en 1848 di, estudiando estes corpos, estes elementos, según el orden indicado en esta clasificación, pudiéramos llegar al conocimiento de ciertas leyes generales y adelantar algo en la filosofía de la ciencia. Él sabe que algo ten que estar detrás de que esos elementos teñan un comportamento sunto. E aquí fala do flúor, que di que todavía non está illado, pero seguro que ten que existir, porque hai unha relación de comportamento con o cloro, co bromo e co iodo, que non debe ser unha cuestión menor. Nas súas leccións do programa de química, cando el dá clase, este último programa de química de 1883, xa aparecen as clasificacións dos elementos químicos, pero hai que decir que poderíamos caer no erro de realizar unha crítica descualificadora da química que se ensina na Universidade de Santiago no século XIX polo feito de que non se fai mención da táboa de Mendeleev. Realmente non se fai mención nunca. A primeira mención se fai xa morto Casares e en Barcelona por un profesor que saíra daqui da universidade, ou que pasara un tempo na Universidade de Santiago, e empeza a falarse de Mendeleev xa no último decenio do século XIX. O Congreso de Calrúe, como dicen antes, Torre Muñoz de Luna era, non tivo moita influencia, e as preocupacións da química española era a cuestión práctica, os medicamentos, os explosivos e demais, e a clasificación periódica, por tanto, foi adaptada moi lentamente polos libros de texto, porque en realidad xa había unha clasificación suficientemente operativa. E remato, esta é a primeira táboa periódica que se cree que existiu no ensino, que apareceu de casualidade en Escocia, e é de 1885, e nela, hai algún oco por aí que todavía son elementos químicos que refiren a proposta de Mendeleev, pero todavía non estaban descubertos. Finalmente, quero decir que o inicio da explicación da clasificación periódica é de Thomson. Thomson, co seu modelo atómico, empeza a poñer os electróns dentro, descubre os electróns, os empeza a colocar, e cando fai a súa clasificación de como están, empeza a visualizarse que hai unha repetición da estructura última dos electróns. Eso se asemella moito á configuración electrónica. Pero o primeiro que fixo foi Thomson, que non sabía nada de física cuántica, nin foi un tema do seu interese, e remato dicindo que non deixa de ser unha especie de ironía que sexan os electróns a
a colocación dos electróns alrededor do núcleo os que determinen os parecidos entre os elementos químicos, porque Mendeleev nunca creeu nos electróns. Mendeleev lle parecía unha pamplina que non tiña nin pé nin cabeza. Así que por iso dixen antes que, bueno, morreu antes de que a física cuántica finalmente, pois, así que morreu crendo que seguramente tiña razón. De acordo? Pois moitísimas gracias.